Está isto xa? Sí? Ben, bueno. Bo día a unhas horas do día de San Valentín, dende o Partido Popular de Galicia declarámonos namorados de Galicia e tamén dos galegos e das galegas. Hai un ano estábamos inmersos na campaña electoral e poucos días despois ese amor a Galicia e ao futuro de Galicia foi o que nos levou ao gran triunfo. Galicia dixo sí a Galicia que funciona, Galicia dixo sí á estabilidade, á xestión e ao sentidiño. Galicia dixo sí a 4 anos máis de confianza no Partido Popular. Galicia dixo sí a Alfonso Rueda. E Galicia dixo sí e agora Galicia goberna. As eleccións autonómicas supuseron unha serie de fitos que non convén esquecer. O Partido Popular de Galicia recibiu o 18 de febreiro 711.713 votos, máis que o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista e Sumar xuntos. Alfonso Rueda logrou o seu triunfo cun récord de participación nas urnas. Votaron o 67,3% dos galegos. Celebramos o mitin máis multitudinario da campaña, con 14.000 persoas na Praza de Touros de Pontevedra. Presentamos un programa amplio con 870 medidas, o máis completo de todos os partidos. Alfonso Rueda convertiuse cun 47,41% de apoio no presidente autonómico con máis apoio na súa comunidade. E grazas a todo iso, Galicia goberna. Dende hoxe, o Partido Popular de Galicia dicimos que Galicia goberna. Aquí temos un novo lema. E temos moitos motivos. Galicia goberna porque presta atención ao que debe e arranxa os principais problemas das persoas. Galicia goberna en acceso á vivenda, en apoio á mocidade, en impulso ao emprego e tamén á conciliación. Galicia goberna porque é quen de gobernarse ela mesma sen débedas impagables, peaxes, obrigas a terceiros nin rescates. Galicia goberna porque, a diferenza do Executivo Central, aquí sí temos un goberno forte, centrado e unido, que non perde o tempo en leas internas nin nos xulgados, un goberno que goberna. Galicia goberna fronte a unha oposición que, dende o día despois da campaña electoral e das eleccións, só tratou de paralizar a comunidade autónoma. Galicia goberna porque os galegos e galegas elixiron estabilidade. Galicia goberna porque os galegos elixiron gobernar e non bloquear. Galicia goberna porque en Galicia mandan os galegos e as galegas. Este sábado celebraremos precisamente iso, que Galicia goberna, nun acto multitudinario en Santiago de Compostela. Celebraremos o primeiro aniversario da primeira maioría absoluta de Alfonso Rueda. Lembraremos un 18 de febreiro no que os galegos e galegas apostaron firmemente pola Galicia que funciona. Farémolo acompañados de alguén que tamén foi máis que partícipe daquel triunfo, o noso presidente nacional, Alberto Núñez Feijóo. E o presidente Rueda estará tamén arroupado polo seu goberno, por diputados, por senadores e por representantes, concelleiros, concelleiras, alcaldes, alcaldesas, afiliados e simpatizantes dos 313 concellos de Galicia. Seremos, seguro, máis dun milleiro de persoas celebrando que un ano máis tarde seguimos namorados de Galicia. E quero lembrar aquí que o Bloque Nacionalista Galego presentouse ás eleccións autonómicas de hai un ano cunha proposta electoral clara respecto á lingua. Decía no seu programa electoral que o galego tiña que ser a lingua vehicular no ensino e quería para Galicia un modelo de inmersión lingüística e un ensino totalmente en galego. E os galegos e galegas non votaron ese modelo de inmersión lingüística. E proba diso tamén é a enquisa que fixo a Xunta ás familias sobre o uso do galego nas aulas, e
o resultado de Sanquisa está moi lonxe dese modelo de imposición do galego do Bloque Nacionalista Galego. Só alrededor do 1% das familias optaría por ese modelo de inmersión lingüística. Por tanto, mentres uns queremos facer avanzar Galicia, outros seguen instalados en entorpecer. Onte, na reunión para renovar o Plan Xeral de Normalización Lingüística, o independentismo deixou caer unha vez máis a máscara. Non queren un acordo polo galego e o seu único obxectivo é rachar absolutamente con todo. E no Parlamento tamén vimos un boicot vergoñento claramente teledirixido polo Bloque Nacionalista Galego e cun silencio atronador do Partido Socialista de Galicia. Pero nós seguiremos dialogando porque a nosa lingua é para unir e non para dividir. O coñecemento das decenas de profesionais que nas mesas de traballo si queren mirar cara ao futuro son claves para trazar o mellor camiño para o galego. Moi ben, moitas grazas. Se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Eu descoñezo ese expediente administrativo e, como unha cidadana máis, entendo que si cumpre a normativa e se fai unha solicitud conforme a legislación vixente, pois non teño nada que decir. Cree vostede que o señor Baltar, onde despois o temos no Parlamento, que se rexeitou a súa reprobación, non debería pedir desculpas públicas? Ben, o señor Baltar terá que pagar a multa que foi condenado e pola nosa parte creo que xa dixemos todo o que tiñamos que decir sobre ese asunto. Ben. Bueno, moitas gracias.